Señoras y señores, muy buenas noches. Bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina en este jueves 29 de marzo, a pocas horas para que termine la huelga general y, como siempre en estos casos, las valoraciones son muy distintas según los convocantes y según el Gobierno. Para los sindicatos hablan de un seguimiento masivo, mientras que el Gobierno considera que la huelga general ha sido mucho menos seguida que la huelga del 2010. Para valorar cómo se ha desarrollado esta jornada, está con nosotros el portavoz del Partido Popular de Galicia, don Antonio Rodríguez Miranda. Muy buenas noches, gracias por aceptar la invitación de Galicia Opina y bienvenido. Hola, ¿qué tal? Muy buenas noches. Y como siempre están con nosotros en esta mesa 4 profesionales de los medios de comunicación y del periodismo. A su lado está María Méndez, colaboradora habitual de esta casa. Buenas noches, María. Buenas noches, Carla. En el otro extremo de la mesa, el presidente de la Asociación de Periodistas de Galicia, Arturo Maneiro. ¿Qué tal, Arturo? Buenas noches. Buenas. A su lado, el subdirector del Correo Gallego. ¿Qué tal, Caetano? Hola, buenas noches, Carla. Y finalmente otro colaborador también asiduo de este programa, Pepe Castro. Muy buenas noches. Hola, ¿qué tal? buenas noches. Vamos, si les parece, de manera resumida a ver los datos principales de esta huelga general, la octava para la democracia, la primera huelga para el recién estrenado gobierno de Mariano Rajoy. Comisiones Obreras y UGT, principales sindicatos convocantes de la huelga general, han calificado el paro contra la reforma laboral como un éxito indiscutible. Que hoy, día 29 de marzo, día de huelga general, ha habido un gran acto de afirmación constitucional y democrática. Esperamos que la de hoy sea la señal que el Gobierno necesitaba para sentarse a negociar. Según las cifras aportadas por los sindicatos, el dato medio de participación alcanzó el 77%, siendo los sectores de la industria y transportes los más implicados. Por parte de la patronal, su presidente Joan Rosell ha mostrado su preocupación por la imagen que esté dando el país al exterior e insistió en que la situación económica se arreglará con muy pocas protestas y muchas propuestas. A pesar de todo, quiso destacar la normalidad y la tranquilidad que caracterizó la huelga general. Yo creo que lo que define mejor esa huelga son esas dos palabras, normalidad y tranquilidad, y cumplimiento correcto de los servicios mínimos. La ministra de Empleo, Fátima Báñez, poniendo como ejemplo el dato del consumo de la energía eléctrica, aseguró que la incidencia de la huelga fue menor que en convocatorias anteriores y reiteró que el Gobierno no cambiará las partes troncales de la reforma. Que el dato que parece más objetivo, que es el consumo de energía eléctrica, es superior al de las 2 convocatorias anteriores y, por tanto, pues la jornada se está, como he dicho al principio, desarrollando con absoluta normalidad. Para el Gobierno de España, la agenda reformista es imparable porque lo que nos preocupa de verdad, nuestra principal preocupación y ocupación es el empleo y dar oportunidades a esos 5.300.000 personas que hoy están paradas y que necesitan también ejercer su derecho al trabajo. Los sindicatos exigen al Gobierno un gesto antes del 1 de mayo. Sin embargo, Báñez se mostró firme y quiso dejar claro que la reforma laboral ya fue aprobada por una amplia mayoría de diputados que representan a la soberanía nacional. De todas formas, puesto que se está tramitando como proyecto de ley, los demás grupos parlamentarios pueden hacer aportaciones para enriquecerlo. Señor Miranda, los sindicatos le han dado, no diría que un ultimátum, pero un plazo hasta el 1 de mayo para modificar aspectos esenciales de la reforma. Sin embargo, la ministra ha sido muy tajante en el sentido de que no va a haber marcha atrás, que en todo caso se puede dialogar, pero en temas menores, no en los aspectos troncales de esa reforma. ¿Usted cree realmente que los sindicatos pueden llamar a una segunda huelga general a partir del 1 de mayo? Pois mire, os sindicatos legítimamente poden poñer os plazos que consideren, e legítimamente tamén convocaron esta folga xeral de hoxe, aínda que desde o noso punto de vista é bastante inconcebible. Hai unha reforma laboral que no tempo que pasou é imposible que tuvera efectos e, polo tanto, estáse enxuiciando unha norma sin conocer os efectos que vai a provocar, co cual esta folga máis ben parece de carácter preventivo. Con ese mismo criterio, pois, bueno, tamén poderían convocar unha segunda folga. O que si é certo é que este goberno, a diferencia de outros gobernos, o anterior goberno
levou a cabo 4 modificacións da normativa de réxime laboral, e o que provocaron esas 4 reformas, e esos son datos obxectivos, é que houve máis de 3 millóns de despidos en España e hoxe temos máis de 5 millóns de parados. Evidentemente non funcionaron, por lo tanto, hai que tomar decisións porque o goberno está para gobernar e así lle encomendaron os cidadáns que o fixeron, está exercendo as súas facultades. E desde logo non se lle pode decir que toma unha decisión e mira para outro lado e non lle importa nada, non, porque precisamente este decreto lei estáse tramitando como proxecto de lei no Congreso dos Diputados e iso significa que todos os grupos parlamentarios, todos os grupos políticos con representación parlamentaria van a poder facer as súas propostas. Nos esperamos que o Partido Socialista, que ata ben pouco foi un encargado de facer reformas laborales que non serviron, agora a ver que propostas traen e presentan precisamente como alternativa que presentou o Goberno. Desde logo, é moi interesante ver cuáles poden ser. Pero desde luego no en lo que atañe a los aspectos fundamentales de esa reforma. Eso no parece que vaya a ser sujeto a diálogo, ¿no? Mira, hai unha serie de, digamos, de vicios ou de lagoas, por decirlo así, que creo que mayoritariamente se aceptan no sistema laboral español, e que ata o propio Partido Socialista se acepta porque nas anteriores reformas, se lemos as súas exposicións de motivos, precisamente facían referencia a eles, que a problemática da estabilidade laboral, que se fagan contratos estables e non sobre todo de natureza temporal, a falta de flexibilidade interna dentro das empresas, a deficiencia que está habendo nos servicios públicos de emprego para colocar as persoas ou mesmo a rixidez que tiña a negociación laboral. Iso estaba nas exposicións de motivos das reformas de Zapatero. Pois esta reforma incide precisamente en esos aspectos. Evidentemente o que fai é cambiar lixeiramente o enfoque e as medidas a aplicar para conseguilo, porque as que se aplicaran hasta ahora non valían. Entonces, todos temos claro cuáles son os problemas. Houve unhas propostas que non funcionaron, agora hai unhas propostas que eu creo que, cuando menos, merecen o beneficio da duda. Pero por el momento lo que hai é unha huelga. ¿De que ha valido esta huelga? ¿De que ha servido? Pois mire vostede, vale en primeiro lugar para que España durante un día perda unha gran cantidad de productividade. Poida penalizar incluso a moitas empresas que estén en situacións de dificultade. ¿Tienen ustedes alguna estimación económica del daño que supone 24 horas de huelga? Neste momento non a temos, pero eu creo que non fai falta ser un economista avispado para darse conta que unha empresa que poida ter dificultades todo un día sin producir ten unha grandes repercusións económicas. E, polo tanto, nun país que está na gran situación de dificultad como que temos hoxe, o que se nos pide é maior productividade precisamente para salir desta situación, do que non vamos a conseguir a mellorar a situación non traballando. É lexítimo que se poida protestar e, ademais, eu teño unha convicción personal. Eu creo que unha boa parte da xente que hoxe non foi a traballar ou mesmo que estivo polas rúas de Galicia ou de todas as cidades de España non foi contra a reforma laboral exactamente, senón que unha protesta contra esa incapacidade de dar superado unha situación que é tremendamente grave. É dicir, a xente tamén necesitaba protestar e dicir, oye, que hai que cambiar a isto. Por lo tanto, eu non sei se estas movilizacións ten que tomar nota delas, por suposto, quen está no goberno, porque o goberno non pode gobernar de espaldas á rúa, pero tamén quen antes estivo no goberno e que agora encabezaba as manifestacións, como era o Partido Socialista. Porque ese enfado e ese cabreo da ciudadanía non é por o que se acaba de facer, sino por o que se veu soportando durante todo este tempo. Bien, les propongo que veamos cómo se ha producido la jornada aquí en Galicia. Esta es la crónica del día. Comercios cerrados, industria paralizada y transporte bajo mínimos fue la fotografía de las primeras horas de parón en Galicia. Según la Confederación de Empresarios de Galicia, muchos establecimientos cerraron por la presión de los piquetes y aseguró que el seguimiento de la huelga fue desigual. Para la CEGA, la normalidad fue la tónica general de la jornada. Por su parte, los sindicatos cifraron la participación en torno al 90%. Para a nosa valoración é positiva e é un éxito. O que esperemos agora é que o Goberno realmente nos escoite e se sinte a dialogar e a negociar realmente cos sindicatos. O pobo fala e fala con contundencia. O non facelo, non rectificar, pode ter consecuencias que, bueno, non nos gustaría a nadie. La Xunta cifró el seguimiento entre los funcionarios en el 35%. El presidente del Gobierno autonómico expresó su respeto por los que secundaron la convocatoria, aunque defendió la reforma laboral. O porcentaxe de docentes que fixo folga foi o 22%,
o porcentaxe de sanitarios que fixo folga no turno de mañá foi do 26% e a porcentaxe de empregados no ámbito da xustiza que fixo folga é do 36%. E vou dar un marxen a unha reforma laboral que está centrada nos 5 millóns de persoas que non poden ir a folga hoxe porque non teñen traballo porque están no paro. E hai que dar un marxen. Sí fueron masivas las manifestaciones. A pesar de que el llamamiento a la movilización fue por separado, Comisiones Obreras y UGT por una parte y CIGA por otra, consiguieron el seguimiento de millares de personas en las principales ciudades gallegas. Concretamente en Vigo, la Policía Nacional cifró en 85.000 el número de manifestantes que secundaron la movilización de Comisiones y UGT. En general, la jornada transcurrió con tranquilidad en Galicia, sin incidentes importantes, y al mediodía ya eran muchos los establecimientos que se animaban a abrir sus puertas al público. Sobre los servicios mínimos, la Consellería de Presidencia aseguró que se cumplieron en su totalidad. Bien, señor Miranda, los sindicatos hablan de casi un 90% en Galicia. ¿Usted tiene datos que corroboran esa cifra o no? No ámbito privado, pues nós non dispoñemos de datos porque evidentemente é algo bastante difícil de acadar, habría que ir empresa por empresa para ver a realidade desos datos, non? A verdade é que o pulso da ciudadanía, eu esta mañá cando saía puden ver a realidade dunha cidade como Ourense, logo pude ver o caso de Santiago de Compostela, e, por exemplo, en temas de comercio e así, pois a realidade é que na xente había máis precaución, no sentido de, nun primeiro momento, estar atentos a ver se abría a porta ou non por algún tipo de problema que lle pudera xurdir, pero vin absoluta normalidade e, desde logo, non alta resposta. Si é certo que eu entendo que nos entornos industriales, nas grandes empresas, pois evidentemente aí os sindicatos se aplicarían un pouquiño máis e efectivamente poderían conseguir seguramente un efecto máis elevado. Pero en todo caso, pois o importante de todo é, pois sí, por parte do goberno, que se tome nota, porque se ten que tomar, porque non, pero desde logo o que non se pode admitir é ningún tipo de presión nin coacción, é dicir, non é válido que se diga fixemos esta folga e se non se toman medidas, pois volvemos a facer outra, ou que se ateña as consecuencias. Eu creo que as organizacións sindicales teñen que ser serias, durante bastantes anos foron comparsas absolutamente do goberno, eles tamén son colaboradores necesarios para que hoxe teñamos 5 millóns de parados, e eu que si teño perfectamente claro que hoxe en España seguro que non foron á folga tantas persoas como están desempregadas. Seguro que hoxe non foron á folga 5 millóns de persoas. E esos son os que fan folga obligada todos os días porque non teñen un posto de traballo. Bien, abrimos un turno de preguntas. Por favor, Arturo, abres tú la... Sí, bueno, quería preguntarlle un pouco, decir que nesta situación hai o tema de números pois pode ser interesante ou non, pero a mí me parece que é unha cuestión de situación política, porque a folga ten un plantexamento político neste sentido, é dicir, presentar unha confrontación, un enfrentamento cos poderes políticos desde o punto de vista sindical. E a mí me dá a impresión de que pode estarse sustituindo o que é realmente a acción política e a acción legislativa. Entón, neste caso, mellor, un tema que está moito no aire é a necesidade de cambiar as relacións laborais, a necesidade de cambiar o que se está dicindo sempre, lei de folga, de algún xeito regular todo este tipo de actuacións. Isto cree vostede que se pode levar a cabo, que é unha cousa pois difícil, que a Constitución xa ten isto moi consolidado, que se pode facer algo desde o punto legislativo para que, diríamos, as relacións de poder non se fagan sindicatos políticos, sino no Parlamento, onde se exerce a soberanía popular, onde os que están ali son elexidos directamente polo pobo, cando os sindicatos son realmente elexidos por institucións e dun xeito que non é realmente democrático. Pois mire vostede, a representación sindical en España creo que está en torno a un 20%. Por lo tanto, a capacidade e a facultade de representación que se lle dá posiblemente este sobrevalorada respecto á realidade, non? É dicir, hai moitísimos máis traballadores que realmente na práctica non están representados por as organizacións sindicales de xeito directo, pero, bueno, presúmese esa representación. Entón, eu creo que os sindicatos deberían ser cautelosos, en primeiro lugar, desde este punto de vista. Logo, hai que ter en conta se efectivamente as organizacións sindicales, neste caso, poden ser auténticos brazos executores de unha posición política de un partido
que fai nada estaba no goberno e agora se encontra xa directamente metido nas rúas e protestando por un problema que precisamente el creou. E como algo de rubor aínda deben ter, precisamente, digamos, que empuxan as organizacións sindicales para facer ese traballo de oposición política. Posiblemente haxa que facer algún cambio na lei de folga. É certo que é unha norma, falo de memoria, espero non equivocarme, pero quero recordar que é preconstitucional. Non sei se do ano 77 ou 78, sí, pero bueno, é xusto antes da Constitución ou nese período aproximadamente, non? É dicir, non houve un desenvolvemento do dereito de folga que está previsto na Constitución, que, se non recordo mal tamén, creo que é o único dereito dos que están nese apartado da Constitución que falta por desenvolver, únicamente ese, non? O 38.2, creo recordar, o 38.1 está a negociación colectiva e o punto 2 o dereito de folga. Entón, é unha asignatura pendiente, bueno, pois o mellor hai que buscar o momento, pero en todo caso é certo que esta reforma laboral si afecta xa a un aspecto que hasta agora Cecaís non se tocara, que é a capacidade e o poder sindical no ámbito das negociacións colectivas. Por qué? Porque esta reforma laboral o que fai é poñerlle máis fácil aquelas empresas que teñan dificultades a posibilidade de descolgarse dos convenios de ámbito sectorial que hasta ahora eran tremendamente limitantes e que a veces incluso levaban a situacións, e falo sobre todo de pequenas empresas, de 20, de 30, 40 traballadores ou incluso de menos, que por ter que axustarse a esa negociación colectiva de ámbito sectorial, pois tiñan que asumir unhas obrigas de índole económico que as puñen en perigo e non se podían descolgar porque era tremendamente difícil. É dicir, o que si fai esta reforma é quitar certo poder sindical. Quizá por eso tamén a movilización sindical pode ter unha explicación. Caetano. Sí, de todos xeitos, por desgraza, o escenario que vemos neste momento coa reforma laboral é de que se está aproveitando para despedir máis facilmente, pero non se está utilizando de momento para contratar. De feito, o propio presidente da Xunta recoñeceu hai ben poucos días que daqui a fin de ano nos esquecéramos da posibilidade de xerar emprego neto, porque era imposible de facer. Eu gustaríame que dende o partido que sustenta o goberno galego nos dixera vostede aos galegos canto nos queda de vía crucis de tesoiradas despois de ser a comunidade, posiblemente a comunidade pioneira en comezar co recortes. Bueno, hai que decir que Galicia, o que si é certo, e aí o presidente Feijóo tuvo unha visión clara da realidade e unha responsabilidade de poder acometer axustes que, sobre todo, trataron de non ser recortes para a cidadanía. Eu creo que somos modélico deso. Empezouse precisamente por as estruturas administrativas e políticas, e os datos están aí obxectivamente, un 50% menos de altos cargos, un 90% menos na administración periférica da Xunta, un 40% menos de consellerías a estas alturas, e iso ten un resultado neto claro, que é gastarse menos diñeiro nos políticos para poder destinar o que temos aos cidadáns e cunha premisa tamén fundamental, que é a blindaxe dos servicios públicos, dos servicios esenciales fundamentalmente, educación, sanidade e servicios sociales. Esa foi a premisa desde o primeiro momento, non? Desde logo, o goberno galego sigue nesa liña, é dicir, acaba de tomar algunha outra medida de axuste dentro da administración pública, donde nós fomos conscientes de que lle pedíamos un novo esforzo aos traballadores públicos, pero un esforzo que non afectaba as súas retribucións. E temos o espello noutras comunidades autónomas, non? Temos outras comunidades autónomas que non aplicaron durante estes 3 anos que Galicia leva aplicando medidas, non o fixeron. Por qué? Porque houve gobernos que seguiron unha dinámica do gasto permanente e incrementando cando evidentemente non era posible. Pode ser o caso de Cataluña, quizás sexa o máis paradigmático, non? Aí houve durante 2 legislaturas un tripartito. O resultado está o pagando agora un partido nacionalista que está se vendo afectado na sanidade porque están cerrando quirófanos, están cerrando centros de salud, acábase de poñer €1 por cada consulta. Nós non temos que aplicar esas medidas. Nos aplicáronse outras medidas que non diminuíron os dereitos dos cidadáns. Esa era a premisa fundamental. Que poidan axustar un pouco as cousas, pero que cidadán na súa casa desde hai 3 anos pa aquí non tuvo que facer un axuste nas súas finanzas propias e hoxe non intenta gastar un pouco menos de que gastaba hai 3 anos? Pois eu creo que a administración galega fixo exactamente igual o que fixeron os cidadáns. E canto nos queda de seguir facendo? Pois mire vostede, esa é a pregunta do millón, non? Como se suele decir. A ver, aquí hai estudios económicos de todo tipo, non? Porque eu que non son economista creo que a economía é unha ciencia
entre comillas, que a corto plazo pode ser máis ou menos atinada, pero a medio e longo prazo pois pásalle como os meteorólogos, non? Algo parecido. Entón, bueno, aquí temos estudios en Galicia que cara a final de ano podía haber un repunte, non son estudios da administración, son estudios independentes. Bueno, eu creo que hai que ser cautelosos, eu creo que nós estamos na millor senda porque somos a comunidade menos endeudada do Estado, o noso déficit público é o millor de todo o Estado, 1,6%, desde logo a anos luz do que ten o Estado no seu conxunto, que está no 8,5%, e que nos leva a que agora xa que tomar tantas medidas a nivel nacional. Polo tanto, digamos que estamos mellor preparados. E no momento que haya unha mínima posibilidade de reactivación económica, e esta reforma laboral, eu estou convencido de que vai axudar. Xa se fixeron 10.000 contratos indefinidos desde que se aprobou a reforma. O 50%, e este é un dato para min moi interesante, a persoas xóvenes. Non sería máis interesante poñer a forza que ten o goberno en activar máis a reforma financeira, que moitos empresarios consideran que é a base da recuperación da confianza e da recuperación da economía? Temos unha reforma laboral que se aprobou nun proceso express, digamos, unha reforma laboral express, e, sin embargo, a reforma financiera que nos anunciaron tanto o ministro de Guindos como o ministro Montoro, como o propio presidente Rajoy, eu creo que con bo criterio, sabendo que aí está a cerna do grave problema que estamos a sufrir todos os cidadáns, sin embargo, vai a un ritmo moito máis lento que o da reforma laboral, non? Bueno, eu creo que non é que vaya máis lento, é dicir, xa se tomaron as medidas no ámbito financeiro tamén. Mesmo se tomaron, fíxese vostede, algo que tanto se criticou en tempos pasados, medidas sobre os propios sectores das entidades financieras que ao final están sustentadas con fondos públicos. Eso fixo este goberno, e evidentemente o goberno ten un compromiso que cumplir. E o compromiso é que o crédito fluya ás empresas que son as que xeneran postos de traballo e ás familias. En ese camiño está. Ten que ter en conta que a veces hai ámbitos onde é moito máis fácil e máis áxil facer os cambios que noutros ámbitos. Pero, desde logo, o camiño xa se iniciou tamén no ámbito da reforma financeira. Temos que dar un margen, falamos de días, e no ámbito financeiro falai de días, realmente é un plazo demasiado corto, non? Pepe. Bueno, vamos a ver, seguindo na mesma línea que plantexaba Caetano, a economía a española e a galega está en recesión, as empresas pechan, o paro aumenta. É dicir, estamos pasando por un momento altamente delicado e complicado desde o punto de vista económico. E vostedes, como ben acaba de decir, están aplicando unha dieta que é austeridade. É dicir, unha dieta de adelgazamiento a un enfermo que está anoréxico, que está na UCI, con severo peligro de perecer, de fenecer, non? Non pensan que este tipo de dietas non só pode matar ao enfermo, sino que pode matar incluso ao médico, que en este caso sería a Xunta de Galicia, que está aplicando esa terapia? Pois mire, eu creo que efectivamente ten parte de razón, porque non se soluciona todo axustando gasto. O axuste do gasto é un mecanismo necesario para a reactivación económica, porque evidentemente o que xa se demostrou é que, sin control de gasto, o que levamos é a incrementar exponencialmente a nosa deuda, que desde o exterior non se confía en nós, e que cando temos que emitir nova deuda, o que nos piden en concepto de intereses, o que vai a lastrar a posibilidade de crecemento económico en moitísimo tempo. Que as medidas que adotou este goberno que conseguiu? Primeiro, xa forrar moitísimo os cartos a todos os españoles, porque as emisións de deuda pública xa están sendo creíbles a nivel internacional e pagamos menos da mitad de intereses do que pagábamos fai 3 ou 4 meses. Co cual, iso xa é un gran aforro. Por qué? Porque o diñeiro que non temos que destinar a pagar os intereses da deuda, podémoslo destinar á reactivación económica. Por lo tanto, eu coincido con vostede que a receta, que non hai máxica, lóxicamente, ten que ser un mix. Ten que ser a aplicación de medidas. Por eso, tamén esta reforma laboral, unha das cuestións nas que se centra e fai gran fincapé é na incentivación das contratacións, nos apoios, sobre todo, ás pequenas empresas. Incluso incentivos económicos, rebaixas de costes sociais, apoios con subvencións directas. Por qué? Porque en España, en torno ao 80-90% xeneran emprego pequenas empresas, non grandes multinacionales, porque nós aquí en España deso temos moi pouco. Empresas, como decíamos antes, de 3, de 4, de 5, de 50 traballadores. E ata agora non se había tomado medidas destinadas especialmente a este colectivo. Ao contrario, nos últimos tempos a perda, por exemplo, de traballadores autónomos é que foi absolutamente alarmante, mes tras mes.
E aí está a gran parte do emprego en España. Pois as reformas que está aplicando o goberno, entre elas esta reforma laboral, precisamente inciden eso. Pero eu coincido, fai falta combinar ambas as dúas cousas. Axuste no gasto para que non nos penalice a recuperación o pago de intereses que temos que absorber e, evidentemente, que cheguen ás empresas fluidez para poder generar actividade económica. Digo que como ellos han hecho repaso de casi todo el terreno económico, hoy me toca a mí ponerme en el terreno político. Y a tenor de las últimas elecciones que se han celebrado en Andalucía, que al margen de la idiosincrasia específica de esa comunidad autónoma, evidentemente parece que hubo una incidencia en el voto, en la tendencia del voto, por las medidas de austeridad y las medidas de ajuste que se adoptó por parte del Gobierno central. Dicen algunos analistas, por supuesto no se sabe fehacientemente si es así, pero bueno, en cualquier caso, digo, ustedes en los últimos días se viene hablando de forma constante de si hay o no adelanto electoral en Galicia. Los resultados de esta huelga, en cualquier caso, van a precipitar unas elecciones autonómicas. Van ustedes, por supuesto que es una decisión del presidente, pero bueno, ¿qué se maneja en el partido en estos momentos? ¿Van ustedes a acelerar el proceso? ¿Van a agotar legislatura? Y no nos diga eso de... Es una prerrogativa del presidente. Ya, por eso se lo dije antes. Por eso se lo dije antes. Es que eso es la verdad. Esa es la verdad. La prerrogativa la tiene el presidente. Por lo tanto, líbreme Dios de interpretar yo las palabras del presidente. Si esta folga xeral é contra a reforma laboral, non sei que nota ten que tomar o goberno galego. Si efectivamente é que o goberno galego ten que tomar nota, é porque entonces esta folga non é contra a reforma laboral. Entonces, evidentemente, isto temos que aclararlo. Mire, en Galicia non cambiou nada dende antendonte ata mañá. É a mesma situación exactamente igual e o goberno vai a seguir actuando co mesmo criterio, escoitando, lóxicamente, porque ten que escoitar a ciudadanía cando exerce un dereito fundamental, como é o dereito pois a poder manifestarse ou a facer unha folga, pero eso non significa que teña que cambiar de rumbo, porque evidentemente, si ante o primeiro revés, o capitán dun barco que fai é radicalmente cambiar de rumbo, entonces ten que estar dando bandazos en todo momento. Claro, ese é o gran error que cometeu no seu momento o señor Zapatero, e non poden ser así as cousas. Nós en Galicia temos unha liña clara de traballo que se planteou desde o primeiro momento e vaise a seguir así. O presidente xa dixo que hai moito traballo aínda que facer, nós temos 22 leis aínda que aprobar no Parlamento que son compromisos electorales e, por lo tanto, forman parte tamén da propia acción de goberno e vamos a tratar de cumplir con todo eso. O que pasou hoxe, evidentemente, non vai alterar ou non vai para nada condicionar que teñamos antes ou despois eleccións, en absoluto. Pero, ademais, a lectura dos resultados de Asturias e de Andalucía, que non me quero escapar tampouco deso. Pois mire, eu creo que cada unha delas ten unha lectura diferente, non? Pudo influir algo as medidas que tomou o goberno de Rajoy? Pois, bueno, é posible que puidera influir algo, é posible, non temos por que negalo. Influiu en todo? Eu creo que absolutamente non. En Asturias, en primeiro lugar, estamos vendo que o que ocorreu fundamentalmente é que houve un castigo a un presidente que foi incapaz de porse de acordo cos da oposición. Que a oposición, digamos, máis remota ideolóxicamente, como podía ser o Partido Socialista, ou que aquela que podía estar máis cercana ideolóxicamente, como foi o Partido Popular. A min gustoume ver, como no día de onte, precisamente o señor Cascos, oíalle nunha emisora de radio dicir que se facía falta xa nin era o presidente, que por el non iba a ser. Eu digo, lástima que este talante non o tivera fai 3 ou 4 meses, porque evidentemente Asturias houbera ido de outra maneira. Bueno, o Partido Popular non baixou en escaños en Asturias. Sin embargo, sería perfectamente entendible mesmo que pudera ter baixado. Por qué? Porque evidentemente a confluencia ideolóxica entre o partido dos señores Cascos e o Partido Popular é clara, e os asturianos perfectamente podían de alguna maneira botarlle as culpas aos dous simultaneamente. Sin embargo, o Partido Popular, pois aí se mantuvo e viuse beneficiado, pois o caso de Partido Socialista e UPyD, por exemplo. Para min esa é a lectura de Asturias. No caso de Andalucía, pois mire vostede, eu creo que non podemos decir o contrario de que é histórico que o Partido Popular por primeira vez ganase en Andalucía. Esa é a realidade. Obter maiorías absolutas cada día sale máis caro, é máis difícil.
Pódese dar nunha situación como tiña o país cando ora Mariano Rajoy se presentou ás eleccións e foi capaz de todo ese descontento facer creíble o seu proxecto e, polo tanto, arrastrar a ciudadanía. No caso de Andalucía, bueno, pois é unha comunidade peculiar en moitos aspectos. Digo isto con todo o cariño, con todos os respetos. E, curiosamente, fíxese vostede que onde o Partido Popular tuvo máis dificultades foi naqueles entornos que habitualmente lle son máis favorables e onde máis intensa foi a abstención. É dicir, eu non sei se en Andalucía perdemos a maioría absoluta morrendo de éxito. Digo literalmente, é dicir, dábanos xa por tan seguro, e mesmo hai un dato tamén curioso, ou polo menos a mí me parece, había determinados diarios, determinados periódicos de tirada nacional, e máis ben de tendenza de esquerda, que son os que máis magnificaron os resultados das enquisas a favor dunha maioría absoluta do Partido Popular. Entón, eu creo que todo ese conxunto de cousas, unido, por que non, seguramente tamén a posibilidade das medidas que se tomaron, pero unha comunidade como Andalucía, con un 30% de paro, con un déficit galopante, que é, bueno, pois eu creo que é o reflexo exacto de 30 anos de políticas socialistas. Pois evidentemente a ciudadanía é soberana e decidiu o que decidiu, pero máis ben o que decidiu é o Partido Popular, partido máis votado. O Partido Socialista, milagrosamente, aguantouse bastante ben, non teño explicación para eso, teño que dicilo honradamente, pero aí hai unha lectura clara. Desde logo, a lectura clara, creo que non é a que está facendo o señor Griñán, que é dicirlle que goberne con outro partido de esquerda, porque evidentemente, cando menos viuse penalizado. Pero, bueno, as matemáticas parlamentarias son as que son e hai que respetadas. Pero, señor Miranda, en cualquier caso, lo que viene a decir es que por ahora ustedes mantienen las fechas establecidas de convocatoria electoral. Por supuesto. Pepe, tenías otra pregunta. Vamos a ver, decía usted que os resultados de Andalucía e de Asturias non van a facer a Xunta cambiar de rumbo, pero probablemente variar un pouco o rumbo, sí, non? Porque de Andalucía espero que o Partido Popular sacara algunha conclusión, o mismo que de Asturias, o mismo que da folga xeral. E quédanos mañán aínda, esta é unha semana informativamente moi intensa, quédanos mañán a presentación dos presupostos. Certamente. Evidentemente, a folga podes interpretar como un fracaso ou como un éxito, depende que na analice, pero deixa un pozo dentro da poboación. E a poboación está bastante farta de aguantar e de sufrir os sacrificios e as consecuencias dunha crisis que non xenerou. Entón, en este sentido, eu pregúntolle que conclusións sacan no goberno de Galicia das leccións que as hai de Andalucía, de Asturias, da folga xeral e probablemente da reacción que se produza mañán despois da presentación dos presupostos. Bueno, en primer lugar, decir que eu personalmente espero que o que se ocurra mañán nos orzamentos a nós non nos vai afectar negativamente de xeito importante ou trascendental. Por qué? Bueno, porque se adoptaron as medidas pertinentes para que as nosas previsións orzamentarias feitas no seu momento fosen axeitadas, a pesar de que o Goberno do Estado nos estaba dicindo que se fixeran unhas previsións orzamentarias cun crecemento de economía dun 2,3%, que evidentemente era falso. Pero Galicia foi máis cautelosa. Pero, ademais, desde ese momento, e desde que se aprobaron os orzamentos, xa se tomaron unha serie de medidas que permiten, digamos, salvar as dificultades que agora nos poidera impoñer, entre comillas, Madrid cos seus orzamentos. A última delas foi precisamente facer unha norma de aforro dentro do sector público que nos vai a permitir aforrar 80 millóns de euros, outros 60 millóns de euros máis no ámbito do Sergas, e así en diferentes medidas, me refiero a aforro farmacéutico, non de outro tipo, digo para que non se me malinterprete. Polo tanto, digamos que Galicia tratou de anticiparse e ver cual era a realidade para que cando chegara o momento, si temos que facer algún axuste, desde logo non teña que afectarlle a ciudadanía e sea perfectamente asumible. Pero eu dicía ao empezar, ningún goberno pode estar de espaldas á rúa, pero o que non pode ser é que cada vez que haxa unha manifestación na rúa, o goberno pegue un golpe de timón e cambie completamente o rumbo. Eu creo que vostede o expresou perfectamente. O mellor, se hai que facer algunha pequena corrección de rumbo, é atender, para ter a sensibilidade suficiente para estar cerca dos ciudadanos. Hasta aí estamos de acordo. Pero eu tamén lle diría unha cosa. Si se propón un cambio de rumbo das medidas que se fan agora,
e logo resulta que non, o que van a pedir os sindicatos é que non se faga ningunha medida das que poden proponerse agora. Como se soluciona o problema? Existe un plan B para decir non podemos en funcionamento este tipo de medidas, pero hai outro tipo de medidas. Eu creo que é un tema que ninguén está dicindo, en lugar desto hai que facer isto outro. Bueno, en clave galega eu diría que o goberno galego, os sindicatos non poden decir que o goberno estuvo traballando ás súas espaldas, porque evidentemente sería faltar a verdad. O goberno galego chegou pois a unha vintena máis ou menos de acordos en materia de diálogo social. É dicir, o goberno galego ao largo de toda esta legislatura estuvo sentado permanentemente cas organizacións sindicales máis representativas, menos unha que non quixo estar aí, que foi a CIGA, porque non quixo, pero sí con Comisións e UGT, e de aí saliron unha serie de acordos que motivaron unha serie de medidas en materia de emprego. Houve a foto do presidente famosa. Efectivamente, iso foi o reflexo, iso é o resumen, pero evidentemente iso é a escenificación de un traballo que houve previo por detrás. Entón, se os sindicatos, entre comillas, se quixeron facer a foto co presidente, evidentemente non é gratuito, no sentido de que significa que o presidente, o goberno da Xunta, estuvo sentado con eles e se tomaron un conxunto de medidas. Por lo tanto, si efectivamente as medidas que está tomando o goberno galego son tamén medidas consensuadas cas organizacións sindicales, eu creo que as organizacións sindicales teñen que ser consecuentes e saber que o que se está facendo tamén o aportaron eles, non? E, bueno, en clave nacional, bueno, eu creo que en clave nacional o feito de que neste momento a reforma se este tramitando no Congreso dos Diputados é unha mostra evidente de que quen ten que ter a palabra son os representantes de todos os españoles. No Congreso dos Diputados os representantes non son os sindicatos, son os diputados que os elexiron os cidadáns. Eles son os que van a poder poñer aí as súas propostas. Eu dicía antes e repito, eu estou moi atento a ver cuáles son as propostas do Partido Socialista, porque sabíamos cuáles eran as de fai 3 ou 4 meses, a ver cuáles son agora, porque non sei se é que agora en 3 ou 4 meses de repente os socialistas viron a luz así repentinamente, porque está claro que esta non lles vale. E ademais salen a protestar contra esta reforma. Criticaron ao Partido Popular cando se abstuvo, que non foi en contra da súa reforma laboral. Criticárono a pesar de que cando houve a folga xeral o Partido Popular non secundou a folga xeral, porque daquela dixo, igual que di hoxe, que non é o axeitado facer unha folga xeral cando temos un país en extrema dificultad. Bueno, pois a ver se os demais son coherentes, e aí veremos as súas propostas. E, desde logo, as organizacións sindicales tamén poden encauzar as súas propostas a través dos diferentes grupos políticos que están no Congreso dos Diputados. Veremos cómo se plantean esas propuestas, veremos también el resultado del Consejo de Ministros y los presupuestos que se presenten y cómo nos va a afectar a los presupuestos gallegos. Señor Rodríguez Miranda, muchas gracias por estar con nosotros esta noche y hasta pronto. Gracias. Muchísimas gracias, buena noche. No se vayan porque nosotros en 2 minutos seguimos analizando la actualidad. Hasta ahora.